Un escoita esta sintonía e parece como que vai correndo entre as carballeiras, entre os piñeiros. Parece que aparece o sol entre a nube. Cos pés espidos, pisando erva fresquiña, metendo os pés na lama, claro, porque o que está chovendo Porque por aí. o que está chovendo máis probable é iso. E logo ninguén lle inspira que xa mañan é viernes, que... É verdade, sí. Cando chega por aquí Nusca, estamos rematando xoves, radiofónicamente falando para nós, e xa comeza o venres, a fin de semana e chamándonos a porta. Pois, Nusca, que temos moito pendente, pero que imos a todo meter tamén cada semana, collemos o ritmo para dar resposta os ointes da tarde a todas aquelas dúbidas e consultas que teñan nesta Horta de Nusca, esta sección que temos con ela todos os xoves pola tarde. Lembramos o número de WhatsApp, Iago. O 627-751-962. O de sempre, a premisa é a mesma. Mensaxes escritas ou en forma de audio. Se podedes indicarnos zona xeográfica para poder acertar mellor nese Nusca diagnóstico, diríamos. E tamén se podes mandar fotillos, pois nos que agradecio. Sí, a verdade é que sí, porque... Non dixen o número, verdade? Non, dixaches, non. 627-751-962. Perfecto. Sábelo de memoria, xa casi me vai a quedar a min. Curioso. Pois xa iba sendo hora tamén que vos quede. Sí, tamén xa xo dixo eu, pero tamén podía dicir eu mismo, se che pregunto que a lelopatía, a mellor agora xa non che acorda. Pero iso, claro, según cosas que comentaches un día só... Déxame mirar se me acordo outra vez. 627-751-962. Perfectísimo. Que ben. Moi ben. Parece ata que traballas aquí. Ai, que bueno. Vamos, Iago, veña. Dispara aí. Lorena de Compostela mándanos esta consulta. Quería saber se é fácil propagar as plantas de arandos por puga, ou sexa, por o que nos coñece como esqueje. Sí, esqueje. Se este mes é bon momento, claro, esta consulta sí que está un pouquinho atrasada, entendo que foi decembro, xaneiro, é bon momento para intentalo, e en que momento da lúa tería máis probabilidades de que foran adiante. Despois a consulta sigue, pero imos parar aquí. Pois mira, pareceme super genial, porque ademais já estaba empezando eu a acumular cousas aquí na miña testa, e depois... Mira, sí que se pode propagar os arándanos por esqueje, e non vai fora de tempo, vai en tempo perfecto, porque agora en febreiro, o mes ideal é febreiro, para propagar esquejes de tallo leñoso. Leñoso quere dicir que non é nada flexible, que é como un cacho de pau de leña. O sea, podemos facer esquejes agora mismo en febreiro, todo máis marzo, porque os leñosos teñen que ir con frío, con chuvia e con humedad bastante. Por exemplo, cepas da viña, arándanos, que che va a dicir eu, pois, hortensias, por exemplo, sempre cando sea leñoso, o tallo. E dixo tamén da luna. Sí, a luna non en que momento da lúa? Sí, mira, porque tamén podes facer esquejes de arándanos e de hortensias, por exemplo, pero con tallos semi-leñosos. Pero iso tería que ser no verán. Entón, se os facemos no verán, teñen que ser tallos como blandiños, que teñan parte leña e parte tierna, digamos, non? Dese mismo ano, un tallo novo dese ano. E hai nos que facer no verán. Se foran feitos no verán, teríamos que ter en conta a lúa, porque hai unha planta que está viva, que está con actividade, que ten follas novas, que ten tallos novos, pujas novas. Entón, aí miraríamos a luna. Pero realmente, para un cacho de pau, que o que temos que facer agora son esquejes leñosos, non temos que mirar a luna. Non lle vai a influir, porque a planta está dormida, sabes? Entón, pois nada, cando queira, cando poda, cando lle apeteza, que colla un tallo leñoso e que o espiche. Nunca que lle dea sol directo, sendo no verán ou se no inverno dame igual. O que sí necesita é, os arándanos, polo general, necesitan moita luz, sol cando están xa prendidos, o sea, o que é a planta para que poida florecer, e necesita que o chan teña un sustrato moi ácido, un pH moi ácido, con un pH, o sea, ácido baixo. Isto pode conseguir se vai coller, por exemplo, un piñeiro, debaixo dun piñeiro ou así, colle unha pouca desa terra e a mezcla ca súa terra onde vai a plantalos, porque lle fai falta terra ácida.
E que máis? Pois así, cal era a seguinte pregunta deste? Prosegue coa consulta, tamén quería saber que coidados necesitan os arbustos para que dean moitos arandos. Os mirlos son fanáticos destes froitos e a ver se aumentando a produción quedan máis para nós. Unha aperta grande para todo o equipo tamén, non sei. Pois mira, ti ves, pois ao final se lle pupla... Os merlos e todos, o sea, que esas frutas son moi fáciles de comer e gustalle a todo o mundo. Pois que penso que lle contestin antes, que ten que telo á luz do sol, porque é unha planta que necesita moita luz solar, e a terra moi ácida, húmeda, pero drenada, non pode estar nunca encharcada, porque eso sí que non aguanta nada ben. Co tempo, vou a dicir que co tempo a terra na que está vai perdendo esa acidez, e sobre todo se arrega con agua, con cloro ou así. Entón, de vez en cando que se acorde, porque senón deixan de botar frutos, que se acorde de añadirlle algo con ácido bastante. Serrín de pino, corteza de pino ou mismo terra que aba nun pinal, non? Que vai a coller unha pouca terra e que lle poña como sustrato alternativo así alrededor. Moita suerte. Perfecto. Veña. Mercedes de Pontevedra quere saber que flores lle aconsellas plantar para ter unha boa polinización. Pois iso, para ter boa polinización. Mira, as flores todas van a ser boas para a polinización, porque realmente as flores non son as que polinizan, os que polinizan son os insectos que son atraídos polas flores. Todas as flores, todas as que máis lle gusten, van a ser boas para atraer polinizadores. Que pasa? Que hai flores que nos van a interferir nas plantas que plantamos para comer. Entón, iso é o que hai que ter en conta. Cando queiramos atraer polinizadores e esteamos como mezclando repolo, tomate con caléndula, tajete ou tal, pois escoller unha variedade de tajetes ou de caléndulas que sea de mata baixa, que non interfieran na luz que vai a impactar no tomate ou no pimento ou no repolo. Iso sí, temos que ter en conta que sean como de mata baixa. Pero o que eu recomendo é que, a poder ser na medida do posible, moi cerquiña da horta dos nosos alimentos, que poñamos como un bancal destinado solo a plantas olorosas e a flores de todo tipo, o sea, que fagamos como un pequeno jardín que vai a ser como un resort destes, o sea, para os insectos maravilloso. Que bonito, un resort para os insectos, encantoume. De paso que van ás flores, porque se sinten atraídos por todas, pois van a vir tamén a polinizar, porque as flores das plantas tamén teñen flores. O que pasa que suelen ser máis chiquitinas, non tan atraentes, non tan olorosas, non? Todos pensamos nunha flor de un tomate moi chiquitina, non tan moito atractivo, pero se lle poñemos debaixo dos tomates os tajetes, unhas caléndulas, un pouco de prixel que os atraia, eso xa cambia o 100%. Outra cousa é que queira, por exemplo, atraer polinizadores específicos, o sea, uns específicos, por exemplo, os que comen o pulgón, non? Crisopas, mariquitas, sírfidos, porque ese tipo de bichos son, atende a Iago. Espera. Polinívoros. Polinívoros. Sí. Ui. E nectarívoros. Se está tomando nota, Polinívoros e nectarívoros. Tamén che digo, pode estar inventando o que queres, que eu estou anotando e creendo, No, pero sí, é certo. Imagínate, pois, un omnívoro, un carnívoro, pois estes, os polinívoros toman polen e os nectarívoros toman néctar. Pero, que houbo desto? Que veñenos a horta a polinizar, pero as súas crías suelen ser carnívoras e comen pulgón. Alimentanse de pulgón, de pequenos caracoles, de ovos de pequenos caracoles e de outros insectos dañinos, o sea, cochinillas e así, e ácaros. Entonces, eses son os especiales para a horta porque fan como unha triple función, non? Entón, si, teríamos que dedicarnos a, pois eso, margaritas que lle fajan como unha especie de helipuerto onde se poidan pousar todo tipo de insectos, cosmos, dalias, tajetes, caléndulas, cardos, e un último consello, dame tempo tamén. Sí. Hai insectos que son invernantes na nosa horta, pero non poñen ovos. Poden pasar 3 ou 4 ou 5 meses sin poñer ovos, e teñen como un letargo parcial, non? Entón, pasan o inverno como buenamente poden, reducindo a súa actividade física, pero non dormen de todo. Entón, necesitan que teñamos un mínimo de flores de inverno tamén.
O sea, se queremos manter a constancia dos insectos e que na primavera se empecen a poñer os ovos na nosa horta, sin que se sintan atraídos por casualidade, senón que se estén ali, temos que ter flores no inverno, porque o pouquiño que poidan voar as crisopas, por exemplo, que teñan onde comer algo, néctar ou polen. ¡Ah, que maravilloso! Maravilloso. Veña, a seguir o consello de Nuska e a ver se hai sorte. É que coñecendo a Nuska, imagínome que na súa horta terá todos eses insectos de Sí, inverno sí, tamén, claro, claro. e coñécelos a todos, e cada Sí. día dislle, Hola, que Manolo, tal? hola. Hola, que tal? Quedo toda contenta, o sea, cando vexo, por exemplo, crisopas, que é moi difícil que decidan quedarse a vivir na túa horta, porque poden pasar por ali, quedarse un día e marchar, porque non lle apeteceu, porque había un insecticida, porque había algo que non lle sentou ben. Pero se deciden instalarse, para min é un orgullo porque estou conseguindo que de verdad quero na miña horta, que é un mini ecosistema que sea autosostible, e que os insectos decidan quedarse a vivir, pois é a maneira de ver que o estou facendo ben. Seguro que lle tes moi orgullosa, un reso moi orgullosa de flores sí, ali posto. Sí. Eu teño flores todo ano, sí. Imos con máis, Nuska, xusto agora que falabas das flores, mencionaches o tajete, o Sí. que en galego poderíamos denominar carabel chinés. A Sí. seguinte consulta de Celi Extremadouro é a seguinte: cando hai que sementar a alfábega? Iso, Madre de... Que alfábega, esta planta aromática, albahaca. Hostias. Alfábega. Nunca o escoitín. E sonábame como a alfalfa, como a trigo centeo Sí, fabada. Pois, como que nos cuidaste? Alfa- Eu lembro que desde que estás neste programa temos falado dela unha vez. Porque non che fago tedes que caso poñer- ningún. Iago, non che fago caso ningún. A ver, Iago, ti recordas as palabras de antes de Nuska? Como eran? Polinívoros, Porque os Ah, cristainívoros. vale, moi ben. E a outra, estes bichiños xa me olvidei. Crisopas Eso. ou sírfidos. Bueno, isto xa non é a horta de Nuska, isto é a horta Sí. da comedia. Sabes que pasa? Zapatero a tus zapatos e cada un ao seu. Ti tranquilo que eu acordo do meu. A mí mo da alfalfa... Xa nos complementamos, ollín o llan, veña. Oltre, moi complicado. Cando hai que sementar a alfábega Albahaca. para que a albahaca e os tajetos, ou seja, os carabéis chineses, para despois poder plantar no bancal dos tomates. Ah, maravillosa, o sea, porque... Ah, Celi, claro. Celi fai nos os deberes. Vai ser verdad que non es... No. Bueno, pois vamos a ver. As condicións que máis favorecen a germinación de albahaca e de tajetes é a temperatura. O sea, non por plantalos antes vamos a adiantar máis no tempo, porque necesitan unha temperatura de 20 grados para arriba, de 20-25 grados. Isto quere dicir que, aínda que ao semille agora, ou lle pongo unha cama quente de cultivo, que existen tamén, ou donde se non se é en terra normal ou na casa con cuidado e tal, non lle van a germinar ou van a germinar moi flosos. Entón, o que tería que facer é esperar ben a marzo, hasta que empecen a subir as temperaturas e que polo menos teñamos máis ou menos como 20 grados estables, e en un mes e medio tenos para trasplantar, ou incluso un pouquiño antes. O sea, sementados en abril, igual veñen ao mismo tempo, á mesma velocidade que os plantados en marzo, porque en marzo ao mellor se fai moito frío, non lle van a germinar tan ben. Necesitan caloriño, tanto os tajetes como os alfábega, mi madre, que va. Claro, nos esquecemos A a mí non palabra. me dixeches nunca esa palabra. Nunca tal cousa me dixetes. A mí nunca tal me dixeches, a mí eso non me vale. Nieves de Vigo quere preguntarche Nuska se vou botarlle cinza da cheminea no galiñeiro ás galeñas, non coiras? Sí, a ver, sabes que pasa? Que antes nas aldeas optimizábanse os recursos todos que tiñan ao alcance da man. Eso de reciclar inventámoslo na aldea, teño clarísimo, porque se aproveitaban as cousas todas de outra maneira. A sinixa non iba a ser menos, o sea, era unha delas. A ver, non era o máis empleado para o galiñeiro, pero podíase facer unha especie de sabón, lejía, o sea, facer a colada ben desa palabra de colar a ceniza, non? De botarlle agua quente e facer sabón. Pero bueno, que sí, que no galiñeiro tamén ten o seu porqué. Pero, ollo, solo de madeiras naturales. Nin con barnices, nin con químicos, nin madeiras tratadas, nin...
Cando falamos de usos da sinisa, eu quero pensar que todo o mundo ten na súa cabeza 100% asegurado de que é de madeira natural, cortada e queimada. Eso para empezar. Sí que ten, porque mira, unha, axuda cos ácaros. As galiñas suelen espiollar elas porque xa é de naturaleza delas. Entón, non pura 100%, porque lle pode provocar aínda daños, porque é moi alcalina, sabes? Entón, pois, pode provocar daños na piel ou así. Pero mesturada cunha pouca terra onde se suelen espiollar elas é maravilloso. Pero en sitios ao aire libre, porque en sitios moi pechados, eu non sei se vistes algunha vez unha galiña espiollarse, pero abren as alas, o sea, as plumas todas unha por unha, e que as alas métense, que as patas e co peteiro meten entre cada pluma polvo de terra ou, bueno, do que lle poñas, non? Eso fano para afogar os ácaros que teñen, o sea, para espiollarse, para quitar os piollos. E meten moi ben levantan unha polvareda que, bueno, no verán é unha pasada a polvareda que levantan, porque ademais onde se mete unha, suelense meter todas xuntas ali, todas xuntas a espiollarse no mesmo sitio. Entón, claro, a sinisa ten un polvo moi fino, e se só botamos sinisa en un sitio pechado, van a levantar esa polvareda e ao mellor podelle afectar un pouquiño as vías respiratorias ou así. Entón, en ventilado, sin problema, mesturado ca terra, moito mellor. Despois, nos siniños, por exemplo, onde poñen os ovos, axuda a controlar a humedad. Entón, eso, pois, mira, favorece un pouquiño que non haga tan pouco ácaros. Non é que vai a matar os ácaros das galiñas, nin o piollo, nin... Pero axuda a que non lle un ambiente favorable. Non proliferan tan ben, porque proliferan mellor en ambientes un pouquiño húmedos. Entón, eso, pois, tamén lle vai a axudar. Eso, pois, sí que ten usos, pero, bueno, non como unha cousa diaria de dicir, teñolle que botar, sabes? Incluso poden comer, porque ten, o sea, de feito comen, as galiñas comen terra, comen o que lle poñas. E, inda que a coman, non lle pasa mal ningún, porque sí que ten un pequeno aporte de calcio e de potasio. Pero, ollo, non vai a suplir nunca a cáscaras trituradas, a cáscaras a conchas, me refiero, de berberechos, de mexillón, de tal, que lle podas triturar, porque as comen fenomenal e veñen moi ben para ese aporte extra de calcio que necesitan para poñer os ovos con a casca máis resistente para elas. Teñen un desgaste de calcio, as galiñas, importante. Entón necesitan ese aporte extra, sobre todo se non as alimentas con produtos xa preparados, piensos, digo, para poñedoras ou así, necesitan ese aporte de calcio. Pois cinza sí, pero cinza de madeira. Sí, de madeira é eventual, non como norma general todos os días. Non como os que botamos desodorizante todos os días, por exemplo. Eso non. Aí está, perfecto. Outra consulta de Nieves de Vigo, tamén tiñamos por aquí pendente. Quería saber cando poda los kibis. Vai ser unha poda grande porque temos que cambiar a estrutura que os sostén e de que forma sería mellor facelo. Vale, imagínome que o teñen en unha estrutura, queren cambiarlle a estrutura porque está o mellor deteriorado ou así, vale. Mira, estamos no mes ideal, tanto xaneiro como febreiro é o mes ideal para podar os kibis. Se é unha poda moi fuerte, non nos pasemos de drásticos, o sea, non chegues ao 50% do que é o total, máis ou menos, porque podería quedar sin brotes para poder sobrevivir, non? E despois, os brotes do kiwi, recordo, hai que quitar todos, eu empezaría primeiro por quitar todos os brotes que deron fruta este ano, porque se non volven a dar nunca máis, quedan inservibles total, co cal iso é leña, o primeiro que ten que quitar son eses, e despois do que lle quede, que non lle quite tanto como para deixalo pelado de todo, porque senón pode sufrir, nada máis que ánimo, pouquiño a pouco, e que non se pase moito, porque poden morrer. Que nos temos para unha consultiña máis? Sí. Veña, imos lle dar saída. Son María, unha seguidora de Nuska. Mais ben, a seguidora é Carla, miña filla. É a miña afillada. Ai, sí. Non é a miña afillada, pero sabes que pasa? Esta é unha cousa maravillosa, que teño seguidores e seguidoras de edades de... Carla ten 5 anos. Sí, mándenche un piquiño, Carla. Como aqueles nenos cos que falamos no hospital, bueno, pero pois teño unha serie de seguidores e seguidoras de unha tempranísima edad que lle gusta non sei, a horta, os animales, ou como eu transmito, e miran os meus vídeos, e sorpréndeme moitísimo. Entonces, os domingos fago un directo desde o meu canal de YouTube, e entran
claro, as mamás, cos tal. Entón, dixo, bueno, vamos a ter que adotalos. O sea, esta rapazada merece unha expresión, o sea, unha edición especial, non? Entón, pois, decidimos entre toda a comunidade dixirlle chamarlle o afillado e a afillada. Ah, mira. Non é que se sean afillados. Non, é afillada do canal de Alma da Bella Chousa. Carliña. E cal é a consulta de Carliña? Pois resulta que outro día estaban na horta mirando a árbore de ameixa branca. Carla dixolle a súa nai que lle preguntara a Nuska que facer con esas manchas brancas que ten nas polas. Somos de Vigo, dun pobo chamado Bembrive. Moitas grazas polo programa, tamén nos manda unha aperta. Aquí tes unha fotiño que pasa que está bastante lonxe, pero pero bueno, as manchas blancas son líquens, o sea que sí que sabes xo ben o que é. Mira, primeiro, os líquens, o sea, o que é a súa presencia non daña o árbol, o único que fai é indicar que ten moita humedade e moita sombra, porque é un árbol, ademais, que debe de ter, gustaríame sabelo, pero máis de 30 anos. Vese que é un árbol robusto, vello, máis sendo dunha ameixeira blanca, o sea, de Claudias, eu chamo de Claudias. O que pasa que os líquenes poden ser un problema se o árbol empeza a enfermar, porque o líquen absorbe humedade e mantena. Entón, se o árbol non está enfermo, non hai problema ningún. Pero se o árbol empeza como a deteriorarse, a ter enfermedades, problemas nas frutas ou nas follas no verán, entón vamos a pensar que os líquenes non lle fan ben ningún, porque a humedade mantida dentro do líquen proporciona que os hongos queden aí, porque os hongos necesitan humedade, non, para instalarse. E a mellor maneira de sacar líquenes é nunca intentalos quitar todos de unha vez, coller unha escoba vella, un cepillo vello, rascalos con cariño, pouquiño a pouco, e incluso se poden, pois, axudar de un caldeiriño con pouquiño de agua, con xabón potásico, nunca xabóns deses químicos, sino xabón potásico, que é máis natural e vai a valer igual. Entón, mollamos a escoba nesa pouca agua templadiña e axudámonos a limpar un pouco os líquenes. Un pouco esta semana, un pouco para a semana que ven, e nunca intentar quitalos todos, porque o líquen suele estar moi agarrado á corteza do árbol. Xa dixo, o líquen non é unha enfermedade do árbol, e se o árbol está san non lle vai a facer daño. Pero, claro, se son moitos e o árbol se queixa, hai que dicirlle, bueno, pois nada, hai que quitar uns pouquiños. Entonces, pois ata aquí chegamos, Nuska, unha mágoa, porque o tempo pasou rapidísimo, e a verdade é que, bueno, ainda lle demos tempo a dar saída algunha que outra consulta, quedaron cousiñas por facer aínda, e máis que nos irán chegando a través do número de WhatsApp. Xa ímos dando saída, como ben te dicías ti, Antón, pero xa nos van quedando menos, xa que queremos volver a encher ese consultorio de novas cuestións para Nuska. Lembrade que tedes aberto toda a semana, porque ainda que non contestemos, as mensaxes chegan, o 627 751 962. Isto foi a Horta de Nuska, ainda que tamén me gustou o da Horta da Comedia. Deixa está. Bueno, podemos facer aínda unha simbiosis aí, a Horta da Comedia de Nuska. Mira, se a cosa sigue así, eu diría de leválo aos teatros. Vamos a facer unha versión teatreira, que tamén teatreiros somos do con mundo. Con varias funcións. Deron as 6:30, grazas, Nuska. Hasta a semana. Chao.